Resacosas das letras galegas, xelianos empedernidos, nostálxicos das terras de Lemos, nenas de colexio de monxas, lectoras sutilmente perversas, poetófagos beat, marenostras neosurrealistas, pelícanas bulímicas, catalufos na Coruña, ladróns de guante de plástico rosa, charnegos da pólvora, animalistas, animistas e animados, paulatinas asistentes, aboados ao online, amigos e amigas. Benvidos, benvidas á segunda cita poética deste Mes das Letras, que é o primeiro en 12 anos con dobre sesión. O adiamento polas restricións sanitarias fixo deste trimestre un que vale por catro e, tras o encontro do pasado luns 10, encaramos hoxe o penúltimo recital deste curso. Un curso, unha edición de Poetas de Inversos, que fixo o 12º ano consecutivo, comezando o pasado outubro e estendéndose ata o mes que vén, sempre de maneira presencial, aínda complementando co streaming as limitacións de capacidade. Pero non vai ser o da sesión dobre de maio o único especial desta lectura. As circunstancias levan sendo extraordinarias e adversas durante todo o curso e xa parece que o noso corpo se afai aos contratempos, tratando de salvalos como boamente se poda, sempre sen que se resinta a poesía. Un contratempo, polo tanto, de saúde, con hospitalización incluída, impediu a última hora viaxar á nosa convidada de Cataluña, pero ilusionada por acompañarnos, finalmente entrará por Zoom dende a súa casa da Costa Brava, onde se recupera con moito repouso. Se hai vontade e fe na resistencia da cultura, sempre se encontra a maneira. Así pois, hoxe, neste oitavo e penúltimo recital, como dicía antes da habitual pausa estival que facemos cada ano, temos un encontro en clave feminina, o de feminista, por obvio, case non fai falta mencionalo, e de deconstrución. A pesar de pertencer a xeracións diferentes, non hai pouco de común entre as mulleres que nos acompañan. Ningunha naceu no mar, as dúas se aproximaron a el co tempo. Ambas estudaron letras, están consideradas estupendas recitadoras, ídelo comprobar, cada unha no seu estilo, e encóntranse de actualidade literaria polas súas recentes publicacións. Dolors e Alicia exploran na súa escrita as relacións humanas, nomeadamente as da familia. Dun xeito quer descarnado e cru, quer cheo dun fondo amor e tenrura. Deconstrúen esa célula de identidades e afectos para pescudar nas emocións que lles serven de alicerce. Por momentos son incómodas, sucias, violentas. Pero a quen serve unha arte que rexeita ser incómoda? Falan de carne, de materia, tamén dos xeitos en que os sentimentos nos emporcan as mans, dos detritos do amor. Pero saben que só enzoufándose ata o fondo é que se brilla. Comecemos pola que naceu en 1987, en Escairón, o Saviñao, nas terras de Lemos. Dende cedo, atraída pola escrita, sendo aínda adolescente, comezou a presentarse, con fortuna, a certames literarios que a farían acredora de premios coma o Minerva ou o Francisco Fernández del Riego e que a convidarían a ler os seus traballos en foros públicos. A oportunidade de editar o seu primeiro libro de poemas chégalle precoz e dende o país veciño. As Edicións Tema de Lisboa tiran do prelo, así, Botar o mar polos ollos, cando Alicia ten apenas 17 anos. Mais aquela listaxe de galardóns proseguiu cando se trasladou a Santiago de Compostela para cursar Filoloxía Galega e continuou a gañar o Francisco Añón, o Díaz Jácome ou o Premio Ánxel Casal. É nesta etapa universitaria, de feito, cando intensifica a súa participación en recitais poéticos e a publicación de poemas en revistas, caso de Xistral, Dorna ou Revista das Letras, ademais de algún libro colectivo de nesgo antolóxico, coma Letras Novas, que foi publicado pola Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega no ano 2007. É tamén o tempo feliz no que trabará dúas amizades que a marcarán como persoa e especialmente como poeta, Gonzalo Hermo e Francisco Cortegoso. Os tres faranse inseparables e serán potentes estímulos para as escritas de cada un. Andando o tempo, licénciase, continúa a participar nunha chea de recitais e tamén a impartir obradoiros de iniciación á escrita poética para público adulto e infantil. Segue a vida coas súas luces e sombras, a morte de Fran e a experiencia da maternidade. Seguen as antoloxías que inclúen o seu traballo, No seu despregar, que é do ano 2016, e 13, Antoloxía da Poesía Galega Próxima, do ano 2017. Precisamente en 2016, e xunto ao escritor, filólogo e tradutor Eduard Velasco, embárcase no proxecto Chan da Pólvora, crucial para a poesía en Galicia, e durante 2 anos, ata o 2018, dirixiron a libraría do mesmo nome especializada neste xénero literario, en Santiago de Compostela. E entón, cando ao remate deste periplo, se traslada á provincia de Barcelona, dende onde exerce como vogal dos Países Cataláns da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, da que tamén chegou a ser vicepresidenta. Tamén é dende onde escribiu Mamá Pelícano, un título que viu a luz 15 anos máis tarde do que o seu poemario debut, hai só algúns meses. Fíxoo en Espiral Maior e grazas ao prestixioso premio <laughs> Fiz Vergara Vilariño. E nós xa estamos desexando escoitar eses conmovedores textos. Quedades con Alicia Fernández. Boa tarde. Bueno, antes de nada, grazas, Yolanda. A verdade é que tiña moitas ganas de estar aquí, pero como ben dixo ela, desde o 2005 non publiquei outro libro. Entón, é que busquei eu non estar <laughs> neste escenario. Só quería ler poemas de Mamá Pelicano, por ser o libro máis recente, pero estiven pensando e houbo como un cambio non sei se na maneira de escribir ou un cambio en min, non sei moi ben o que pasou, pero sí que recordo que cando publiquei o primeiro libro ou cando comecei a escribir poesía, eu tiña na cabeza, porque seguramente é algo psicolóxico, non o sei, pero estaba convencida de que me levaba moito tempo escribir. Eu dicía, un poema lévame 3 meses. E cando saíu esta antoloxía de Apiario, no seu despregar, preguntáronme se quería participar e, pra ben, deberían ser poemas inéditos. Eu non tiña nada. Entón dixen, bueno, non tiña nada, xa tiña un fillo, entón tiña menos tempo. <laughs> E dixen, bueno, pois vou probar, escribo algunha cousa e se me convence, mándoa despois de tantos anos. Entón, supoño que nese momento, no 2016, foi como que aprendín a aproveitar máis o tempo, Polo menos no que á literatura se refire. Escribín estes 5 poemas que titulei Breviario, que son realmente como unha anticipación ao que foi uns anos despois Mamá Pelicano. I de taules plenes de menjar, plenes de famílies que no paren de parlar. I de taules plenes de menjar, plenes d'alegries i coses per celebrar. A familia era isto. Círculos concéntricos. A mesa, a ducia de cadeiras ao redor. Un prato ámbar de duralés cheo de ollos de sardiña. O sol de xuño. Consanguinidade. Facer rodar os ollos das sardiñas entre os dedos. A dureza das miradas. Recoñecerme no peixe. Nós tantos anos de fame, agora a nena non quere comer. Só ponches con leite e ovos, ollos de sardiña, algún boliño de pan aínda quente, se cadra. Na primeira comuñón vin, xuño do 47, pola fechadura, o don José metendo as mans nun queixo, chuchando cada un dos roncos e de que boa gana eu. Pois nada máis ollos de sardiña, unha cereixa ou dúas, o miolo remollado na cunca. Nós tantos, pra isto. La noche de su pasión tomó el pan entre sus manos y dijo: tomad, comed, esto es mi cuerpo entregado. Do domingo de Ramos toda a luz nunha pola de loureiro, nas mandarinas penduradas. E da miña cerimonia un único sinal, o que queda da abundancia, pencos enteiros na boca do estómago, zume nos puños. Un día ao ano onde a fartura. Nin sequera unha sardiña escasa, tan só o corazón, os ollos, unicamente as entrañas. Que estaba aquí, mamá, na cabeza, pero ben ao fondo, xunto á dor dos días de moito sol e a da avoa xa no camposanto. Que ti procuraches todo, agarrar a fronte no vómito, teimar na última cullerada pola boneca Rosaura, adorarme tantísimo así. E mira que non tiña perda, moi adentro, onde a pena polas rabuñadas dos gatos da casa, polos mesmos gatos da casa nas cunetas. Tan na raíz, mamá, coma na cunca dos ollos das sardiñas. E agora un monográfico de mamá Pelicano. Xa vedes que está o libro cheo de pósits porque realmente son poemas pequenos. Teño que estar aquí 20 minutos. Que poderemos facer, mamá Pelicano, pra que pares de sangrar? Zurcirche o bandullo, coma nos contos, achegando lado a lado da carne as mans pequenas. Ir apertando e cosendo, levando a agulla, fundíndoa, procurando que non saian as tripas, as mans pequenas. Ou desenfiala e aceptar que te desangres. Saltar nas vísceras. Asumo a angustia de entrar na casa. Bueno, pois nada, nós estamos aquí. Moi bien, faime un favor. E logo que queres? Nada, cántame a canción esa, a nana de este neniño que teño no colo. Sí, filla, sí, estou eu pa cantar. Bueno, home, son catro frases. Son catro frases, sí, filla, sí, estou eu pa cantar, moi pa cantar, pero bueno que queres escribila? Sí. A ver. Este meniño que teño no colo chámase Pepe Domingo de Antonio. Cala un pouco, xa lle cantarás, ó. Dios que mo deu, que mo leve logo, pra non andar co neniño no colo. Ou co Pepiño, dixo o Ángel. Moi ben. Escoita. Hoxe estás tan triste, pero tanto, que me dá por romperche a porcelana. Media ducia de cuncas de café. A sopeira por estrear. E a túa bailarina favorita á perna esquerda, a que a sostiña. Os anacos da zapatilla póusollos no tutú. Tantísimo, tan triste, que tamén escacho a bandexa dos entremeses. Todos os floreiros que alcanzo e aínda volvo onda a bailarina. Unicamente pra que chores, pra que teñas máis razóns. Tanto que non me axusto á penitencia, nin sequera nos dolores, pra que teñas máis razóns. Corto as borlas impares da colcha e, como me aburro, que me aburro, arrinco cunha o cabeiro de leite. As outras tírollas aos gatos, serpentina de la e liño, e perdona nuestras ofensas. Agora cadra que choras demais pro meu gusto, de maneira desmedida, paréceme. Un barullo horrible, laios coa cara pousada na fiestra. Eu devezo por destruír o que atope, e líbranos del mal. Xa que non deixas de estar triste, ocórreseme debuxar na parede. Vou levando polo cal o lapis pra facerlle un retrato á familia. Coa túa cor preferida, esbozo unha mamá infeliz. Un papá coxo, dous irmáns con cadanseu cigarro, e a min píntome a turrar dunha corda. Amárrovola, descompensada, aos catro. Cando branqueas a estampa, véxote máis infeliz ca imitada. Convidei un cazador a este libro e desde aquí vexo andar. Fusilo lombo, pisando na auga xeada, un pouco desorientado, diría. Dá voltas, debe descoñecer o camiño. Move a cabeza, rasca no sombreiro, maldí. Desatendino, seguramente. O ritual repetíase cada verán. En agosto viñan as primas e queixo con marmelo. Piscina. Xogar a mamás e papás. Unha dicía que era a máis alta. Teimaba a outra na súa voz grave. Eu conformábame coa mamá, sempre a sentir a friaxe das baldosas, o alento dos papás por riba. Algunha cousa boia pola superficie. Reparas en como reloce, na ondulación. Eu opino que parece un anfibio, que tampouco é pra tanto, con todo o que hai por facer. Tíraste en picado, animaliño vulgar que boquea, frenético e frenética ti, bates coas ás na corrente, recóllelo, guíndalo, animaliño suspendido. Con todo o que hai por facer. Hai 3 ou 4 noites pariu a gata roxa nas táboas. O papá ensinoume os fillos nunha presada negra, húmida, algo atigrada. Escollín o máis peludo. Aconchegueino. Fomos xuntos á horta, o papá e máis eu, sen mirármonos, coma se non fósemos xuntos. El enterraba os demais e batíame un corazón nas maos. Unha noite tamén pariches ti nas táboas, acaso arrimada á artesa. Non estaba o papá, e menos mal. Sitúase o cazador entre a matogueira, ás agachadas. Cunha man apunta, coa outra alisa o bigote. Confuso, roe nunha codela e xura cara ao ceo, cara á bandada de pelicanos, como a danzar entras o disparo. Na verbena, un home preguntoume cousas e expliqueille todo sobre a escala Fahrenheit, os adxectivos atributivos, a comparación de fraccións ou algo así, e o aparato dixestivo, do que non sabía moito. Pediume que abrise a boca pra velo e meteume a lingua diante da igrexa. Era o ano da comuñón. Despois vomitei. Fun consciente do meu estómago. Un dos irmáns abre caixós, arroutado. Quita obxectos, fai unha fileira. Miro a mecha laranxa e pregúntolle pra que vale. Pra prenderlle lume á casa, dime. Que voedes? E fagades fiu! Xesticula abrindo os ollos. E véxonos polo aire, preciosos, a desfacérmonos nunha traca final. A avoa morreu esta noite. Arrimácheslle a cara e xa non había alento. Non sei que fixeches despois, aparte de cortar o pelo, poñer o loito, limpar o po do toucador. Espertoume algún parente de madrugada. Murió la abuelita, murió la abuelita. E foime tan estraño que seguín dormindo. Tampouco souben de quen falaba ata que te vin atarlle as mans no seu cuarto, que sería o meu, logo dun ano de dó. Vestiches 12 meses de negro e non sei que fixeches despois. Papá, mexei por min. Estaba no oco da porta cando rompiches a perna. Cheiraba a filloas. E mexei por min. A nena é mala por isto, papaíño. Fíxome graza verche a cara de espanto. Rin abondo como pra mexar agarrada no tabique. Ao fondo, os dous porcos pendurados a sangrar polo fociño, e ti, primeiro plano, co peroné fóra da carne, tamén animal aberto. Testemuñei a dor no aparte, no medio e medio dos marcos. Xusto aí, debeu ser onde me recoñeciches. Colliamos os trapos porque ía haber visita. Cando viña xente limpabamos, trastornadas, a casa toda. Ademais da cómoda da entrada, tiñamos un repertorio de obxectos pra fregar ata a debilidade. A moldura dourada do espello, a lámpada de araña, calquera retrato de primeira comuñón. Sacrificabámonos. Quen nos vería agora rodeadas de sucidade, entre os convidados e os seus caprichos, no eixe da miseria? Mordeume o Xoán de Cazón. A mestra sentouno nun banco, pediume que fixese o mesmo e el estendeume a man. Os dedos separados, as uñas sucias. Non puiden trabar nela. E iso que imaxinei o fácil que vos é esfolar coellos, só un tallo na pel. Ou como tirades pratos deixando tamén a marca. Querería fincarlle os dentes con esa precisa facilidade, e pensei nunha corola aberta, cinco pétalos brancos, mais nin así. No odio, na flor da cerdeira. Incuban os ovos cos pés durante uns 30 días, colocándose enriba ou debaixo. Poñen dous polo xeral, e se hai excepción ata seis. Loxicamente ovais, brancos, de textura áspera. Manteñen as crías por regurxitación, que xa comenzou as pasada semana, metendo a cabeza no saco gular. Estas poden ter convulsións logo de seren alimentadas, coñécese. Unha sorte de abismo o despregar das ás estendidas no chan, firmes, mecánicas, como listas pra planar. Explicaba a axitación da niñada e aínda non falei da carne. Da pel encollida das aves cando nacen. As crías que transparentan cos ollos abultados, as veas celestes, o peteiro abertísimo e a temperatura constante. Das ganas de apertalas, tan cálidas, ata intuír o que conteñen. Aínda non falei da carne, das ganas de apertalas fincando os dedos na penuxe, palparlles os pulmóns, a taquicardia. Abro a porta e nada cambiou. Seguides ao quente, cos pés no forno. Os mesmos movementos e sen alteración na mirada. Unha hora menos no reloxo. Mais po enriba do toucador. A bailarina coa perna rota. O ruído atronador da tele. Caixas e caixas de pastillas en cada cuarto. É bonito recoñecernos desde aquí. Desde a angustia de entrar na casa. Cácheme. Sí. Dixo o Ángel que che canta aí se queres. Bueno, me xa cantaches ti. Xa, pero el gustará de cantarche, espera. Bueno, pois que cante. Ten máis gana de cantala que a min, filliña, xe, mañá xa non che canta. Bueno. Desde aquí, va. A ver, quen? Hola. Hola. A ver. Apuntaste a canción, non? Sí. Bueno, repítete. A ver. Este neniño que teño no colo chámase Pepe Domingo e Antonio. Dios que mo deu, que mo leve logo, pra non andar co Pepiño no colo. Moi ben. Moi ben. Esta mañá encontreime co cazador outra vez. Arrastraba as botas mirando para baixo, xa desarmado. Bebeu no río e non sei se non me vería. A auga era limpa. Disimulei. Collín outra dirección. Grazas. Ben, pois imos dar paso a unha modalidade que até o de agora non experimentamos en Poetas de Inversos, pero que seguro vai manter a flote o que máis amamos neste ciclo, non é outra cousa que a palabra poética. Veña esta a través dos micros ou das pantallas, salvando sempre todos os escollos. Quen nola traerá será Dolors Miquel, Nada en Lleida en 1960, no seo dunha familia humilde e campesiña. Estudará nun colexio de monxas no que experimentará a represión e a dureza daqueles anos no contexto da dictadura, ata que marche a Barcelona para estudar filoloxía catalá. Nos anos 80 e, sobre todo, xa nos anos 90 vai facer parte dun movemento que eclosiona con ansias de renovación e de rachar coas constricións habituais dunha literatura que tende ao academicismo. Cunha postura algo posmoderna, de neobarroquismo beat no estético, Miquel irrumpe nun momento histórico e político que semella doce e ilusionante, sen grandes fisuras en pos da normalización cultural catalá, nun momento potente e entón cheo de confianza no que ela teima en espallar a noción de poesía alén dos seus anquilosados espazos. Comparte neste afán visión cohesionada do mundo e da poesía no mundo con compañeiros poetas como Albert Roig, Perejaume ou Enric Casasses, e aliados da complicidade, sementan Cataluña de recitais bohemios, interculturais e algo atolados, capaces de incorporar a cultura das marxes ao centro neurálxico do sistema literario catalán. Ao tempo, Dolors Miquel convértese en profesora de ensino medio e múdase á Costa Brava. A súa forte conciencia vaina transformando nunha acérrima defensora da natureza e dos animais. Hoxe é unha das máis transgresoras e renovadoras poetas catalás, ademais de escritora cultivadora doutros xéneros literarios, pensadora, tradutora ocasional e rapsoda. Tendo publicado en 1990 o primeiro dos seus máis de 15 poemarios, El vent i la casa tancada, seguíronlle outros tres títulos nesa mesma década. Na primeira dos 2000 viron a luz outros oito poemarios, entre os que salienta Gitana Rock ou a Missa Pagesa, que xa é do 2006. Seis novos títulos de poesía saen do prelo na segunda década do milenio, entre eles La dona que mirava la tele, que é do ano 2010, e El guant de plàstic rosa, do ano 2016, que Miriam Reyes, a nosa Miriam Reyes, traduciu ao castelán en 2018 como El guante de plástico rosa. Ademais do seu traballo en revistas e da publicación de algunhas outras obras como narradora, dramaturga e tradutora, este ano vén de publicar Sutura, antoloxía persoal que inclúe tamén poemas novos e co que pecha un ciclo ao que segue o cambio do seu nome público de Dolors polo de Lola. Por toda esta obra e por toda esta brillante traxectoria recibiu galardóns como o Ciutat de Barcelona, o Gabriel Ferrater, o Alfons el Magnànim de Valencia, en dúas ocasións, por certo, o Ausiàs March ou o da crítica de poesía catalá. Imos ver si conectamos daquela con Dolors Miquel. Bien, buenas noches a todo el mundo. Hablo sin ver a nadie, estoy aquí sola, pero quería agradecer mucho a Yolanda que me dejase participar, ¿no? Y más de esta manera, por disculparme ante ustedes por no haber podido asistir a Coruña, cosa que me hubiese encantado. Me hubiese gustado también mucho estar al lado de Alicia, pero la realidad ha sido otra, de manera que yo le recitaré desde mi casa, aquí en Tarragona, ¿no? Y bueno, y leeré un poco en gallego, espero que no se asusten, es la primera vez que leo en gallego, se me ocurrió ayer y hoy lo haré en público. Como no veré su cara, si lo hago muy mal, pues estaré más tranquila en ese aspecto. Bien, como también leí que un poco la temática que nos unía a mí y a Alicia era, bueno, Alicia y a mí, era la familia, pues he escogido poemas que son alrededor de la madre, el marido, el hijo, el padre, ¿no? Y empezaré uno que es de un libro mío que se llama Missa Payesa y que habla de un tema que es para mí muy preocupante, que es la dificultad de la bondad, o sea, la dificultad de la bondad en este mundo. Se llama Plany de la Mare, Laio da Nai, y bien recoge una tradición muy antigua de llantos de las madres que lloran a sus hijos. Y dice así: Vaig parir un imbècil, un ingenu. Jo el vaig fer a les meues entranyes. El vaig parir en un món d'escurçons, en un món de rates empestades i pudents. Si pogués, me'l tornaria a ficar dins. L'empenyaria com un tampó cap a les entranyes, com un farcit de carn cap a dins del pollastre. Vaig parir-lo, sí, però he de veure patir així aquest innocent? He de veure com és maltractat pels porcs? He de sentir com li diuen boig als necis? He de topar amb la rialleta nauseabunda dels anormals que el jutgen? Aquest idiota que va amb el cor a la mà en un món ple de feres és el meu fill, sí, el meu fill. Ah, la dona estèril, la que mai ha parit, la que mai ha vist sortir un monstruós àngel de les seves carns i venes, la que mai sentirà el dolor de veure l'altre regnant i aixafant el fill de la humanitat. Demano que ella em comprengui. Ell és un imbècil, un ingenu, una bona persona, gairebé honorat. Jo sóc la seva mare, si algú en té la culpa, part meva, quina revolta no m'has fet. Laio da nai. Parín un imbécil, un pánfilo, forxeino eu no meu ventre, parino nun mundo de víboras, nun mundo de ratas apestadas e fedorentas. Se pudiese, volvería a metermo dentro, empurraríao como a un tampón cara ás miñas entrañas, como a un recheo de carne cara dentro do polo. Parino si, pero teño que ver padecer así este inocente, teño que ver como é maltratado polos cochos, teño que oír como tratan de tolo os parvos, teño que topar co sonriso nauseabundo os anormais que o xulgan. Este idiota que anda co corazón na man por un mundo cheo de feras é o meu fillo, sí, o meu fillo, a muller estéril a que nunca xamais pariu, a que nunca viu saír un anxo monstruoso das súas carnes e veas, que nunca sentirá a dor de ver a outro reinando, esmagando o fillo da humanidade. Pido que ela me comprenda. El é un imbécil, un pánfilo, unha boa persona, case un toñino. Eu son a súa nai, se alguén ten a culpa, carne miña, que revolta me fixeches. Bueno, ahora voy a leer de otro libro que se llama El guante de plástico rosa y la primera poesía que leeré, esta es quizás la única que está un poco fuera de la temática de la familia, pero como cogí versos que tuviese traducidos al gallego, pues este era. En este libro pues se habla de la muerte, básicamente, ¿no? Y este poema se titula Hai un home apodrecendo no vertedeiro. Hi ha un home podrint-se a l'aigüera. Amorrada al mugró de la mare eterna, estrenyent fortament el penis del fecundador, amb les entranyes seques a la boca, la vagina plena de blanques paraules, el semen entre els meus pits. Fa 300 dies, 300 nits que el sopar és a l'aigüera, muntanyes de pinyols i restes, la cadina de forquilles a popa, talment un vaixell que s'enfonsa en tronades de microbis, el peix de la mística lliscant entre el sabó i el pa florit, un gra d'arròs revolucionari al fons d'una cassola vora la llagosta decapitada, dia i nit barallant-se dins un pinyol, dins del verdet un vas llisca cap a la superfície del transparent, el transparent se'n veu el caos, una mosca cau entre dos silencis i entre tres cau un espermatozou, entre quatre s'omple de sang el canelobre de la veu i s'encén la petita, petita flama de la felicitat. L'espès mantell de boira va cobrint-ho tot, creus i ganivets a la boca, navalles i roses a la veu. Les calaveres dels animals es pregunten si mai els ulls els tornaran a la conca mentre els seus ossets s'embalen cap al forat embussat del temps. Mig d'esma, enfonso la mà sota la pila d'autells i d'immundícia i el trobo. Hi ha un home que es podreix a l'aigüera, ell i el seu sexe, els toco, 300 dies sense neteja, 300 nits sense neteja, sóc una porca, busco sabons, amoníac, lleixiu desincrustant, salfumants, desembussadors, mentre el cuc em forada en la tele, els líquids m'embruten els segons i l'esperit em busseja pel pantà de les emocions en un pulmó lliure i irreversible cap a ell. Jo sé el nom del meu mort i el dic amb la boca tancada. Bé, això, en gallec, perdoni, espero que no sigui massa. Hai un home apodrecendo no vertedeiro. Afociñada na mamila da madre eterna, apreixando con forza o pene do fecundador, coas entrañas secas na boca, a vaxina chea de brancas palabras, o semen dos meus peitos. Hai 300 días, 300 noites, que a cea está no vertedeiro, moreas de ósos de oliva e restos, ardea de garfos na popa coma un barco que afunde entre ondadas de microbios, o peixe da mística entre o xabón e o pan balorecido, un grande arroz revolucionario ao fondo dunha pota xunto á lagosta decapitada, día e noite peleando dentro un oso dunha oliva, dende o vermello un vaso esvara cara á superficie do transparente, o pensamento bebe o caos, unha mosca cae entre dous silencios, entre tres cae un espermatozoo, entre catro énchese de sangue o candelabro da voz e prende a pequena lapa da felicidade. Un mesto manto de néboa vaino cubrindo todo, cruces e coitelos na boca, navallas e rosas na voz. As cabeiras dos animais pregúntanse se algún día lles volverán os ollos ás súas concas, mentre os seus pequenos ósos se precipitan cara ao burato atascado do tempo. Maquinalmente meto a man baixo a pía de cacharros de inmundicia e atópoo. Hai un home apodrecendo no vertedeiro, el e o seu sexo, tócoos. 300 días sen limpar, 300 noites sen limpar, son unha porca. Busco xabóns, amoníaco, lixivia, desincrustantes, alfumantes, atascadores, mentres os vermes perforan a tele, os líquidos ensucian meus segundos e o espírito mergulla polo pantano das emocións a pulmón descuberto e irreversiblemente cara a el. Eu sei o nome do meu morto e dígoo coa boca pechada. Bea. Este poema también se sale un poco, pero de la historia. Este también tiene que ver mucho con la bondad, en este caso con la maldad. Está dedicado a todas esas personas que desaparecen del mundo sin dejar ni un pequeño rastro de recuerdo un pequeño tiempo. Todos esos seres anónimos, ¿no?, que en realidad es la humanidad, ¿no? Y claro, se llama Masacres porque es como un homenaje a todos esos inocentes que mueren en las luchas de los poderes, ¿no? Y bueno, y dice así. El càtar assassinat per la mà d'Innocenci III. La mare primerenca que moria amb el fillet a les entranyes dins Nagasaki. L'orfe de 3 anys del camp d'Auschwitz que només deia una paraula, tots dins les massacres i no passà res més, s'estaven allí entre piles de cadàvers, no importaven, ningú en parlà, ningú els distingia, eren un tot, com una muntanya més, com una serralada allí, deixats, escapant de la solitud de néixer, cada naixement una solitud, cada mort també, però ells barrejats sobre el terra, damunt l'herba que se'ls menjava, fins que algun voltor del cel i de sobte volaren o guineu, volaren, corregueren, no els va premiar, tu vas ser bo, tu vas ser dolent, només animals que anaven a consolar-los, animals com en vida, animals venien amb boques petites o més grans, també venien núvols, amb les boques blanques de núvols, els núvols plovien, els animals els abraçaven, jugaven a foc amb pedres, venien a ells arbres, que ho digui això també la història. Bien, aquí hay una cosa, que ahora lo voy a leer en gallego, hay una cosa que es muy interesante, que es es un huérfano de 3 años del campo de Auschwitz que realmente existió, que no sabían de dónde venía y que solo dijo una palabra. Y murió y nadie supo ni de dónde venía esta palabra, ni si era una palabra inventada. Este pobre niño que existió y que yo leí en uno de los libros de Agamben, ese filósofo que tiene tanta fama ahora. Masacres. O cátaro asesinado a mans de Inocencio III, a nai primípara que morreu en Nagasaki co seu bebé nas entrañas, o orfo de 3 anos en Auschwitz que só dicía unha palabra, todos dentro das masacres e non pausou máis nada. Habitaban allí entre pías de cadáveres, non importaban, ninguén falaba deles, ninguén os distinguía, eran un todo, como unha montaña máis, como unha cordal, alí abandonados, escapando da soidade de nacer. Cada nacemento unha soidade, cada morte tamén, pero eles, mesturados sobre a terra, sobre a herba que os comía. Até que algún boitre do ceo e de súpeto voaron, o raposo voaron, correron, ningún deus os premiou, ti fuches bo, ti fuches malo, só animais se achegaban a os consolar, animais como en vida chegaban animais con bocas pequenas ou grandes tamén, chegaban nubes coas súas bocas brancas de nube,. As nubes chovían, os animais abrazábanos, xogaban a lume con pedras, con árbores a eles, a historia conte isto tamén. E entonces hai un par máis de poesías deste libro, unos que se llama Estropallo. Estropallo, que dice fregall, en català, fregall, amb l'espresa del fregall de color verd com un prat verd, rasco, mentre intento amb la mandíbula serrar el teu nom dins la cavitat cranial que ja n'és plena de noms i sobre els noms les pedres i sobre les pedres els continents i sobre els continents les necròpolis dels astres, quan una pluja intensa ho esborra i em llepa els llavis perquè digui, digui, digui i no calli més. Així que rasco, frego, fins que em faig sang i de la sang en neixen roques amb un cor clos al dedins i de la boca em cau un nom que redola fins allí on els cavalls llepen l'ombra dels ocells que no poden volar. Estropallo. Este poema no lo explicaré porque me sería muy difícil explicarlo, pero yo creo que se entenderá más que nada por esta cosa de guardar los nombres en la cavidad craneal. Coa aspereza do estropallo de cor verde, como a un lameiro verde, rasco, mentres intento coa mandíbula serrar o teu nome da cavidade cranial, que xa está chea de nomes, e sobre os nomes pedras, e sobre as pedras continentes, e sobre os continentes necrópoles de astros, cando unha chuvia intensa o borra e lámbeme os beizos para que diga e diga e diga e non cale máis. Así que rasco, frego ata facerme sangue, e do sangue nácenme rochas cun corazón fechado dentro, e da boca cáeme un nome que roda ata alí onde os cabalos lamben a sombra dos paxaros que no poden voar. Y el último deste libro, y también de mi lectura en gallego por primera vez en mi vida, que se llama Dimensiones. Este tampoco lo voy a explicar. De hecho, habla delante de la muerte, ¿no? De los seres queridos, de la inseguridad del mundo, o delante de la muerte del amor incluso. Y dice así: Quant és zero multiplicat per infinit? I amor multiplicat per zero i mort dividida per infinit? Quant som tu i jo multiplicats per tu i per jo? Quant és la vida més u? Quant som tu menys jo? Ho intentis, com ho intentis, si obres la porta, mai obres la porta. És el llenguatge qui l'obre per tu. Jo només entro, no hi ha cap porta, és com la mà, és tot, no existeix la mà, és una paraula com un senyalador de camins i fronteres. Jo només entro, l'instant finit del meu infinit entra en tu quan tu no hi ets, en aquesta manera teva de no ser-hi, en aquesta manera teva infinita de no ser-hi. Tu no ho intentis, aquí no hi ets, els matemàtics encara no s'han creat, el cel va ple d'àngels, regna a l'estómac res de cervells, segurament demà neva, el dia no té finestra. Que en vuestra bonita lengua, todo y que yo seguramente no lo hago sonar tan bonita, suena así. Canto é cero multiplicado por infinito? É amor multiplicado por cero? É morte dividida entre infinito? Canto é a vida máis un? Canto somos ti menos eu? Intentes como o intentes, se abres a porta, nunca abres a porta. É a linguaxe que na abre por ti. Eu tan só entro, non hai ningunha porta, é como a man. É todo, non existe a man, é unha palabra como un sinalador de camiños e fronteiras. Perdón, eu só entro. O intre finito do meu infinito entra en ti, cando ti non estás, con ese xeito teu de non estar, neste infinito xeito teu de non estar, ti non o intentes, aquí non estás, aínda non se crearon os matemáticos, o ceo está cheo de anxos, reina o estómago, nada de cerebros, seguro que mañá neva, non ten xanelas o día. Me he equivocado un pouco. Bueno, pues ahora les voy a leer poemas de otro libro, que en este sí que voy a leer uno que es sobre las mujeres de la familia, es el primero que voy a leer, otro que es sobre un bebé, después sobre el marido, nunca nos dejásemos al marido, sobre el padre y finalmente un poema que se llama Finisterre, que con él voy a acabar ya la lectura, espero que no me pase. Bien, estos no están traducidos en gallego, los he traducido yo muy deprisa en español, o sea que puede ser que tampoco estén muy perfectos, pero al menos se entenderá lo que digo. Este se llama Cors de Pardal, que hizo una sola palabra y quiere decir corazones de gorrión. Y habla sobre las mujeres de mi familia. Intenta un poco, con su ritmo, llevar esta alegría de las mujeres en las casas, ¿no? Les dones de la meva família, caçaven ocells pardals, i els feien cantar, cantar, dia i dia, dia i dia, mentre les olles bullien, cels oberts, esbatanats, els cossos remullaven roba vella, despullada, arnada, aigualida, no esbandida i xalabada, i les finestres s'obrien, parien, s'obrien, perquè la vellesa els regalés cants i flors i flors i cants zumzejants, zigzaguejants, refilants, xiuxiuejants, que no entenien res, res de res, només sabien, gaudien, morien per la bellesa. Ofegaren una forca de llum amb forcall de llum, call de llum, i així decapitaven l'animal. Veien la seva sang córrer, rierol de sang, corre, corre amb la vida, corre, aigüera avall, corre, escola't, sang escolana, sang escolanita, i no entenien res. No se'l menjaven per no morir, i feien que me'l mengés per no morir, i així per la mort no moria, amb la sang s'estava dins, engabiada, protegida, assimilada, encerclada, la sang dins i no fora. Filleta meva, em deien, petita meva, em deien, nineta dels meus ulls, sangueta meva, em deien, movent-se inquietes, neguitoses, afanoses, amunt i avall i amunt, aquells pisos petits on jo imaginava cel·les plenes d'animals volcant encesos, la terra obrint-se sota els meus peus, la pluja assolant la vida, el tro i el raig incendiant les cases, neu destruint els cors, imaginava jo, o la sang, imaginava sempre, encara dins del circuit, sang tancada, no vessada, i elles cosien moltes coses, apedaçaven llençols, com apedaçaven vides, i apedaçaven ombres i paraules i homes i muntanyes, apedaçaven com si els haguessin explicat quatre veritats pobres, quatre rals de veritats, un polsim de veritat, unes pessigadetes de veritats, uns filets de veritats molt pobres, veritats desvalgudetes, misèrrimes, molt més pobres que aquells mendicants que trucaven cada dia a la porta, toc, toc, sí, em podria donar alguna cosa? Fa fred i tinc gana. Si espereu uns minuts us faré una truita i un pa i us tornareu àngels, i així, enmig d'àngels i sense respostes vivien. És com si sabiessin que ningú sabia res, de manera que s'obrien de cames i eren fecundades, llaurades, semades, adobades, posseïdes, deixaven que un nou ésser les habités, cauen dins, a tocar dels ossos, entaforat entre els seus òrgans, mullat amb els seus líquids, encanyonat a la seva sang, protegit per una borsa, percudit pel cor i les veus que venien de l'altre món, amb tot de noms dit del revés, noms del misteri. Bé, este os lo leeré ahora en español. Que seguro que sonará peor porque palatalizo mucho, o sea que sonará plof, plof, plof. Bueno. Corazones de gorrión. Las mujeres de mi familia cazaban pájaros gorriones, y los hacían cantar, cantar, día y día, día y día, mientras las ollas hervían, cielos abiertos y muy abiertos, los barreños remojaban ropa vieja, desnuda, polillada, aguada, no enjuagada, aclarada, y las ventanas se abrían, parían, se abrían, para que la belleza les regalara cantos y flores y flores y cantos zumbantes, zigzagueantes, gorjeantes, susurrantes, que no entendían nada, nada de nada, solo sabían, gozaban, morían por la belleza. Me ahogaré en una horca de luz, encrucijada de luz, callejuela de luz. Si decapitaban al animal, veían su sangre correr, arroyo de sangre, corre, corre, con la vida corre, fregadero abajo, corre, escápate, sangre escolana, sangre escolanilla. Y no entendían nada, pero se lo comían para no morir, y hacían que me lo comiera para no morir, y así por la muerte no moríamos. La sangre estaba dentro, enjaulada, protegida, asimilada, rodeada, la sangre dentro y no fuera. Hija, hijita mía, me decían, pequeña mía, me decían, nieta de mis ojos, sangrecita mía, me decían, moviéndose inquietas, nerviosas, afanosas, arriba y abajo, y arriba, por aquellos pisos pequeños donde yo imaginaba selvas llenas de animales, volcanes encendidos, la tierra abriéndose bajo mis pies, la lluvia asolando la vida, el trueno y el rayo incendiando las casas, la nieve destruyendo los corazones. Imaginaba yo, o la sangre imaginaba siempre, cerrada dentro del circuito, sangre cerrada, no derramada, y ellas cosían muchas cosas, remendaban sábanas como remendaban vidas y remendaban sombras y palabras y hombres y montañas, remendaban como si les hubieran explicado cuatro verdades pobres, cuatro reales de verdad, una pizca de verdad, una pizca Quizos de baratóns y lizos de verdades, muy pobres, verdades desválidas, misérrimas, mucho más pobres que aquellos mendicantes que llamaban a la puerta cada día. Toc, toc, sí, me podría dar algo, hace frío y tengo hambre. Si esperáis unos minutos os haré una tortilla y pan y os volveréis ángeles. Y así, en medio de ángeles y sin respuestas vivían. Es como si supieran que nadie sabía nada, de modo que se abrían de piernas y eran fecundadas, labradas, sembradas, curtidas, poseídas, dejaban que un nuevo ser las habitase, cueva adentro, ha tocado los huesos, metido entre sus órganos, mojado con sus líquidos, encañonada su sangre, protegido por una bolsa, percudido por el corazón y las voces que venían del otro mundo, con todo de nombres dichos del revés, nombres del misterio. Entonces, sí, este va sobre niños que no nacen. Se llama Canoa. Este poema yo creo que lo escribí pensando mucho en aquella película de Dead Man, de Jarmusch, sobre todo en su escena final. Y dice, els ossos dels bebès són com tiges. Momento. Perdón. Els ossos dels bebès són com tiges. Si els bat el vent, es claven a les arrels rodones i sedoses de les seves mares. El meu no va tenir prou arrels ni prou pètals a la boca i el va esfullar el vent i se'l va endur el sol en una canoa negra. Que en castellano sería más o menos: los huesos de los bebés son como tallos. Si los bate el viento, se clavan en las raíces redondas y sedosas de sus madres. El mío no tuvo suficientes raíces ni bastantes pétalos en la boca, y lo deshojó el viento y se lo llevó el sol en una canoa negra. Bueno, entonces ya el marido. Bien, aquí la verdad es que es una escena doméstica con Dios. Nunca mejor resumido. Dice así. Ara Déu s'aixeca del sofà i ha estat assegut mentre em violava. Era de nit, quatre parets, era tenebra, totes les coses que eren Déu i no eren Déu i eren tant que empenyia, marit empenyia, boca horroritzada retrocedia al túnel de les larves, marit travessava, foradava, gotes de suor queien sobre el ventre, marit trepant foradava, ventre arrossegat per cavalls de la fúria, ventre llançat a l'estampida dels àngels, ventre sepulcre de flors per a l'esperma de marit, i el meu bebè, un lliri dorment sota la llum de la lluna, i el meu bebè, i la polla de marit, fal·lus erectus amb la seva esperma, buscant la pell de préssec, la pell de pètal, l'amorosa pell de la seva boca nonada. Mai, violeta fosca del meu sexe protector, del meu sexe bressol, mai carn violeta del meu sexe invicte, vulva de la meva ferida invicta, matriu estèril per a les mans brutes de l'espelma del marit, estèril per a les mans i els membres virils, mèntula té gairebé 40 jovades de prat, estèril per als depredadors de la genealogia de marit. Déu ho ha anotat tot al revers d'una full moleskine. No fills, no eternitat anònima, no àngels de Sara trucant a la porta a les 3 de la matinada, fent bugir els gossos i despertant els veïns, no inseminacions artificials, no ciència i crèdit bancari per pagar ciència i tubets de plàstic, no ventre subrogat, no miracles. Déu, amb cervesa barata de marit, s'ha estat mirant marit que dormia a la vora, marit mai ronca, hi ha humitat, flux blanc, nan blanc, ous de la mort blanca, os blanc del meu avi, Déu és mascle, el meu bebè plora. Venen llavors lluna i serralada, me l'amaguen, gossos vigilen, bebè somriu embolicat en manteta, veig peücs que va teixir l'àvia. Hi ha un despreniment enorme de roques i àngels i versos, tot és raríssim i fosc, ja no hi ha límits. Bien, en realidad este poema habla de cuando una mujer no quiere tener hijos de un hombre. Exactamente, habla de eso. Y como no lo he podido sacar por la impresora, porque en el último momento me ha fallado la impresora, pues lo leeré de la pantalla y en castellano sería más o menos así. Ahora Dios se levanta del sofá. Ha estado allí sentado mientras me violaba. Era de noche, cuatro paredes, era tiniebla. Todas las cosas que eran Dios y no eran Dios eran tanto que empujaba, marido empujaba, boca horrorizada retrocedía al túnel de las larvas, marido atravesaba, agujereaba, gotas de sudor caían sobre mi vientre, marido taladro perforaba, vientre arrastrado por caballos de la furia, vientre lanzado a la estampida de los ángeles, vientre sepulcro de flores para el esperma de marido, mi bebé, Un lirio durmiente bajo la luz de la luna y mi bebé y la polla de marido phallus erectus con su esperma buscando la piel de melocotón, la piel de pétalo, la amorosa piel de su boca no nacida. Nunca, violeta oscura de mi sexo protector, de mi sexo cuna, nunca, carne violeta de mi sexo invicto, vulva de mi herida invicta, matriz estéril para las manos sucias del esperma de marido, estéril para las manos y los miembros viriles. Méntula tiene casi 40 yugadas de prado, estéril para los depredadores de la genealogía de marido. Dios lo ha anotado todo en el reverso de una hoja Moleskine. No hijos, no eternidad anónima, no ángeles de Sara llamando a la puerta a las 3 de la madrugada, haciendo ladrar a los perros y despertar a los vecinos, no inseminaciones artificiales, no ciencia y crédito bancario para pagar ciencia y tubitos de plástico, no vientre subrogado, no milagros. Dios, con cerveza barata de marido, estando mirando marido que dormía a su lado. Hay humedad, flujo blanco, enanito blanco, óvulos de la muerte blanca, hueso blanco de mi abuelo. Dios es macho, mi bebé llora. Vienen entonces luna y cordillera, me lo esconden. Perros vigilan, bebé sonríe envuelto en una mantita, veo patucos que tejió abuela. Hay un desprendimiento enorme de rocas y ángeles y versos. Todo es extraño y oscuro, ya no hay límites. Y bueno, creo que queda muy poco tiempo, o sea que me voy a saltar uno, porque no va a haber tiempo. Y voy a leer este que es de su tierra, que se llama Finisterre, que estuve, bueno, cuando estuve en A Coruña, cuando yo era pequeñita, que me hacía mucha ilusión volver por eso también, pues también estuve en Fisterre, ¿no? Pero bueno, le he puesto Finisterre. Y entonces, bueno, escribí este poema, que hay alguna imagen, por ejemplo, hay una imagen que vi cuando era pequeña de dos bueyes que cargaban todo un hatillo de hierba muy verde, ¿no? Con aquellos campos y aquellos bosques, me pareció muy bonito. Bueno, dice así. Sobre la pissarra quedà dibuixada la paraula Finisterre, blanca, com de boira. Creuaven caminant dos bous lligats amb els lloms plens d'herba verda. També aparegueren orris de pedra i fusta, humits. I la meva cara de nena amb el nas empegat a la certesa del mite de la fi del món, de nena baixant del cotxe. Les pedres negres, la fúria dels vents oceànics, l'aspror sobre la pell de la salabror marina. Notava l'alè d'una nova jove de 3.000 anys, que s'assegué vora meu amb la mateixa emoció al cor i m'agafà amb força la mà. Després els crits del falcó pelegrí i dels gavians trencaren l'encís i el sol, la bola de foc incandescent, començà a descendir a l'abisme de la imaginació. Homes i dones feien rodalar pedres per demanar fertilitat. Ocells es llençaven cap als peixosos esculls de la posta per sobreviure. Les ànimes s'enfonsaven entre les ones com dofins, emetent els seus xiscles característics, uns segons sagrats. Llavors, digué un astrofísic, que la llum de les estrelles viatja a 300.000 quilòmetres per segon, que del Sol a la Terra triga 8 minuts i 20 segons a arribar i que de la Via Làctea triga 100.000 anys. Que veiem la llum de moltes estrelles que ja s'havien apagat, eren ictiosaures de la nit, penjant del cel com en un museu paleontològic els seus grans esquelets. L'avi va dir que era bonic, que segurament tindrien els ossos blancs de gel o molt negres i afegí. L'home intentà crear una flor, després els pètals d'una flor, després les llavors d'una flor en debades. En no aconseguir-ho, posà nom a totes les estrelles. Habitàvem la nit dels boscos ancestrals a predia. Sobre la pissarra havien esborrat la paraula Finisterre. Una mà de dona hi escrivia una llarga fórmula matemàtica plena de coordenades i heures i oceans que vorejaven terres antigues i que ens produïa a tots desassossec, malestar i tristesa. Tenia només 9 anys, un cor de 9 anys, un fetge de 9 anys, uns intestins de 9 anys, uns ulls de 9 anys, un cervell de 9 anys. Sabia que moriria, que altres que abans que jo ho havien sabut que moririen i que no s'ho creien del tot, i que no m'ho creia del tot. No obstant, van morir o els va matar un animal salvatge. Els va esgarrar en una agonia de terra i herba. Ells passen dormint dins l'obscuritat els meus versos que en els seus llavis s'ofeguen, als confins de la meva boca, criatures efímeres que encara ni existeixen. El meu cor acaba a Finisterre, allí el meu cos, les meves ànimes mortals. I bé, i ara y bueno, y ahora se lo leeré en lo que más o menos he hecho. Dice, no sé si está muy bien traducida, pero ya me disculparán. Sobre la pizarra, la palabra Finisterre quedó dibujada, blanca, de niebla. Cruzaban a buen paso dos bueyes atados, con el lomo lleno de hierba verde. También aparecieron hórreos de piedra y madera húmedos, y mi cara de niña con la nariz pegada a la certeza del mito del fin del mundo, de niña que se baja del coche, las piedras negras, la furia de los vientos oceánicos, la aspereza en la piel de la sal marina. Podía sentir el aliento de una mujer de 3000 años sentada a mi lado, con la misma emoción en su corazón, que sostenía mi mano con fuerza. Después los gritos del halcón peregrino y de las gaviotas rompieron el hechizo. El sol, la bola de fuego incandescente empezó a descender al abismo de la imaginación. Hombres y mujeres hacían rodar piedras para pedir fertilidad. Los pájaros se lanzaron hacia los arrecifes cifes de peces en pleno ocaso por sobrevivir. Las almas se hundieron entre las olas como delfines emitiendo sus característicos chillidos, unos segundos sagrados. Fue cuando un astrofísico dijo que la luz de las estrellas viaja a 300.000 kilómetros por segundo, que se demora 8 minutos y 20 segundos en llegar del Sol a la Tierra, que desde la Vía Láctea tarda 100.000 años. Que veíamos la luz de muchas estrellas que ya se habían apagado, eran ictiosaurios de la noche, colgando del cielo como en un museo paleontológico sus grandes esqueletos. Mi abuelo dijo que era hermoso, que probablemente tendrían huesos blancos como el hielo o muy negros, y añadió: el hombre trató de crear una flor, luego los pétalos de una flor, luego las semillas de una flor en vano. Como no lo consiguió, puso nombre a todas las estrellas. Habitábamos la noche de los bosques ancestrales a plena luz del día. Alguien borró la palabra Finisterre de la pizarra. La mano de una mujer escribió entonces una larga fórmula matemática llena de coordenadas y hiedras y océanos que bordeaban tierras ancestrales y que nos produjo a todos desasosiego, malestar y tristeza. Solo tenía 9 años, un corazón de 9 años, un hígado de 9 años, un intestino de 9 años, unos ojos de 9 años, un cerebro de 9 años. Sabía que iba a morir, que otros antes que yo habían sabido que iban a morir y que no se lo creían del todo y que no me lo creía del todo. Sin embargo, murieron o los mataron, o un animal salvaje los desgarró en una agonía de tierra y herbazal. Ellos duermen en la oscuridad, mis versos ahogándose en sus labios, en el borde de mi boca, criaturas efímeras que ni siquiera aún existen. Mi corazón termina en Finisterre, allí mi cuerpo, allí mi alma mortal. Y bueno, y esto pues será todo. Espero que no les haya cansado mucho y ya les digo que me hubiese encantado estar aquí con todos ustedes y con Yolanda y con Alicia. Fantásticamente ben, non sei se a pobre Dolors que se recupera, a verdad que esperemos que o mellor posible. Moltes gracias, Dolors querida, reponte moito e ben, pobriña. Moitas grazas tamén, querida Alicia, ao final non foron dúas, senón unha poeta que veu hoxe dende o leste do estado, porque Alicia está vivindo en Cataluña. Grazas polos distintos pero valiosos esforzos que sabemos que fixestes ambas para participar e grazas, por suposto, sempre a quen fan posible estas emocionantes ocasións. Grazas polo compromiso cunha cultura que nunca deixou de ser segura. Grazas ao Concello da Coruña, ao seu servizo de bibliotecas, ao Centro Ágora, María Esperón, Cristina Meijeiras. Grazas tamén ao noso técnico Óscar Domínguez, que hoxe o tivo máis complicado ca nunca, porque así llo puxemos, e a Axencia G polo streaming, Alberto e Omar. Mais, sobre todo, moitísimas grazas a todas e todos vos, público presencial e tamén virtual a través do YouTube e da web das Bibliotecas Municipais da Coruña. Grazas por seguirdes nesa resistencia, demostrando a vosa lealtade, apoio e agarimo. Ás portas deste auditorio hoxe Suso Cambón, quen dende o barrio da Cubela Gaiteira nos achega títulos das convidadas. Grazas por esa xentileza e non reparedes en curioseardes, xa que non Lola, pois polo menos Alicia ficará dende logo de dispor para calquera eventual sinatura. En 3 semanas poñeremos o ramo á edición de Poetas de Inversos máis complicada e adversa da súa historia. Será por fin con dúas voces das máis consagradas da poesía galega e portuguesa, Xavier. Rodríguez Baixeras e María do Rosario Pedreira, que, como sabedes, non puideron vir o pasado marzo por moro do peche das fronteiras portuguesas. Esperámosvos, pois, neste fin de festa o 14 de xuño, pero despidámonos aínda de Alicia e máis de Dolores con este agarimoso aplauso. Ali, sube. Queda de pé para recibir o teu aplauso. Moi ben, sí, señora. Vale. Pois nada. Y me encanta su tierra y estoy muy honrada de haber podido leer para todos ustedes. Y bueno, y nada, un beso.